A continuación, imos falar con Ima López Silva, ela escritora e el crítica e docente teatral e columnista en La Voz de Galicia. O seu último libro é Aqueles días en que éramos malas, está editado por Galaxia, tamén traducido o castelán na editorial Lumen los días iguales de cuando fuimos malas e cando concebimos este foro non queríamos que fose un congreso ou uso, as veces dicimos congreso pero é certo que queremos escapar desa de palabra porque queríamos que as ponientes que viñeran non solamente falaran senón tamén que estivesen a maior parte do tempo abaixo escoitando as outras compañeiras que por aquí pasaban. E certo que estamos conseguindo, porque onte tamén o comentábamos con Rosa Montero, ela estivo moi atenta durante toda a tarde, estivo coa súa libreta anotando as reflexións que motivaban nela o que escoitaban as outras compañeiras, e Inma López Silva reproduciu eso tal cual, porque aí estivo atenta onte, hoxe desde primeira hora da mañá, entón a mí me gustaría comenzar falando con ela sobre que anotou nesa libreta, que reflexións motivaron en ti as compañeiras que por aquí estiveron falando pois eh bueno, estive básicamente pensando como iba a empezar a falar o ou se xa que vou dicir eu que non teña na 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 libreta, porque a verdade é que eh claro, eu son unha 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 intrusa, non? E isto foi o primeiro que que pensei cando cando estaba cando estaba aquí falando, non? pois do, do intrusismo na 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 profesión xornalística. Eh, claro, porque eu son escritora non? Eh, E é certo que eu nunca me vira como unha intrusa Ata onde, en realidad, é xinto, amigas pero, pero, claro, sempre pensei que o xornalismo Estaba moi relacionado coa literatura Grandes xornalistas foron tan grandes escritoras E escritores, bueno, Rosa Montero Pois pues, onde eu creo que simplifica moi, moi ben non? Eh, pero claro, eu efectivamente eu chego ao, ao xornalismo de opinión desde a, desde a literatura eh, e unha das cousas que anotei aquí é eh, mmm, como empezo a escribir na voz de Galicia porque eu creo que nunca o contei Era unha das miñas preguntas Claro, eh, eh, a verdade é que Efectivamente, decía antes Fernanda que, que ela era consciente de ser a cuota, pero que había que aproveitarse da cuota. E eu tamén son consciente de que empecé a escribir na, na Voz de Galicia pois pues, precisamente por esa, por esa procura de, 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 femininas, eh, pues, pois porque nun momento dado foron conscientes do, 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 evidente, non? Que, que non, non había, eh, non vou decir moitas mulleres, que prácticamente non había mulleres escribindo opinión e, e creo que no xornal tampouco era precisamente para botar cohetes esa presenza, non? como dixía antes eh, Fernanda. Pero sí que, sí que ten unha... Sí que ten unha certa gracia, non? porque eh, eu onte, dándolle un pouco voltas a isto, me decato de que, de que eu xa empezo a escribir na voz de Galicia pois, pues, con unha voz eh, moi, moi, moi de muller ou moi marcada, digamos, polo, polo meu feminismo militante. E é que antes de que me convidasen a escribir ali, Eu non sei se lembrades que que houve aquela historia daquela daquela rapaza perruqueira que foi de lua de mel a Tailândia sí, e lle foi visto que teran eh, droga na maleta e tivera que quedar detida mm. e todo e todo isto. E despois ela pois eh, aproveitou esa popularidade eh para facer unha portada en Interview sí. e bueno, foi eh absolutamente crucificada por isto. Eu lembro ler daquela unha serie de artigos de opinión eh que, que, que para atrás. Es decir, esa rapaza era evidente que non era dona do seu corpo. Non? Era, era como eh, expor ante todo o mundo que as mulleres pois, non podemos facer o que nos pete cos nosos corpos. Eh, e aquelo non estaba sendo contestado por ninguén, por absolutamente ninguén. Eh, Eh, entón, eu lembro que escribí un, un, un artigo a través dun, dun amigo, bueno, é dicir, a través de Víctor Freixanes, que é un dos columnistas da Bode Galicia, eu chamei, no, que é o meu editor, era daquela meu editor, era está xubilado, entón, eu dixen, Víctor, mira, é que a mí isto me parece, me, me, parece insufrible, me parece alucinante que ningún de vos diga nada, e Víctor, oh, como vou dicir nada, eh? evidentemente, eles non iban dicir nada, Eh, me, pero mándalles, mándalles un artigo, seguro que se publican. Entón, eh, eu pues, escribín aquelo desde a miña ira. Eh, ese artigo nunca se publicou, curiosamente. Equivocouse Freixanes. Pero, pero, no, pero é, eh, é, eh, tremendo porque eh, eu mandei o, o artigo, E como tres días de... a en el me dixo que o que enviase, que era Ernesto, Ernesto Sánchez Pombo, que en aquel momento era o director de opinión da Voz de Galicia, eh, e Ernesto me chamou dous días despois e me dixo, mira, queremos cortarse ese tema porque estamos fartos de todo o mundo escribindo sobre a rapaza esta que non ten culpa de nada, así que non ímos publicar ese artigo. E bueno, eso me pero, a cambio, eh, pues, eh, ofrezo xa posibilidade de, de publicar un artigo semanal na Voz de Galicia. Entón, eu quedei como abrallada, non? Digo, bueno, isto... Eh, eu ontem pensaba isto cando falaban da proba, non? Digo, menuda proba que me deron a mí, non me publican o artigo, pero, pero en cambio me, me permiten escribir semanalmente. E eh, iso... Eu creo que, que para min, mmm, si se fago así unha revisión non? dos últimos 20 anos que le vou dedicada á literatura, pois pues creo que non houve un feito máis importante e máis influente para min que, que fose eh, o de escribir semanalmente para a prensa. Porque mmm, por suposto, tivo unha repercusión na, na miña literatura fundamental desde o punto de vista estilístico, desde a miña propia disciplina, porque as escritoras non levamos nada ben isto de que nos digan 1700 caracteres exactos, uh -huh. eh, tes que entregar o artigo o día anterior antes das sete da tarde, se non non sae, eh, non entendemos nada isto de que nos chamen de repente un día, un sábado, ás 4 da tarde nos digan, se si nos faz un artigo para mañán eh, seríamos moi felices. Eh, eso, eso para nos é eh, como outro, outro mundo. Non? Entón, iso a mí me ensinou unha disciplina que apliquei a literatura e, sobre todo, me ensinou unha, un labor de contención que, que me veu moi ben, porque eu era a típica novelista expansiva, non? E, e, e os editores pois, sempre me mandaban cortar cousas, e, e, revisar moito, etc. Pero, sobre todo, eh, eu, a través da, da miña colaboración con La Voz de Galicia, atopei a miña voz, e, vaya redundancia. Eh, atopei a miña voz eh, no sentido do que fala Merbert neste, neste libro que acaba de traducirse ao, ao castelán, o manifesto, eh, porque ela, ela fala aí de como ela, que é unha grande investigadora eh, no mundo clásico, cando daba conferencias, eh, se daba de conta de que non a crían polo seu, polo seu ton de voz, eh, se atopaba a sí mesma modificando, modulando a voz, intentando poñela máis grave, porque intentaba parecerse a eles cando falaba, porque entendía que os seus auditorios eh, eh, evidentemente masculinos, non sei se si coñecedes o mundo, o mundo da, dos estudos na antigüidade e do mundo clásico, son supercarcas, incluso en Oxford, que é donde, donde ela traballa. Eh, entón, ela decía que, que nun momento dado E dixo, a ver, que estou facendo? Estou finxindo. Estou intentando buscar algo que non é a miña voz e, polo tanto, vou empezar a falar como son eu. Entón, ela aí atopou a maneira de expresarse e o que realmente ela vincula co seu éxito. Non? Que ela realmente fala como quere, días as cousas coa súa propia voz e iso é efectivamente o que lle deu un lugar non? no mundo. E a min iso me pasou a través dos meus artigos na Voz de Galicia. Eh, é certo que cando eu empezo a escribir aí, a min o que se me pide é que, evidentemente, non son xornalista como, como escritora, que, que faga artigos, pois, pues, bueno, liseiros, mmm, digo, sociedade. E me dixeron, non, muller, sociedade, a ti tampouco é que che pegue demasiado. Eh, entón, dixen, pero bueno, estamos pensando en algo como Carlos Casares. Entón, dixen, uff, A ver, eu quería lle moito a Carlos Casares, porque non me vexo escribindo de nada. Eh, entón, dixen, pero un pouco de relación coa actualidade. Entón, Ernesto Sánchez Pombo me dixe unha cousa que en aquel momento me pareceu unha estupidez, pero sí que foi moi, moi inteligente, que foi, xa ti vas vendo. Eh, e, efectivamente, xa eu fun vendo. E, e que fun vendo? Bueno, pois, fun vendo que, que a miña voz, eh, desde logo, non estaba en non escribir sobre nada, Eh, eu tive un moi claro desde moi axiña que que non podía eh, non, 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 non as páxinas de opinión non poden ser máis literatura se a xente quere ler a miña literatura pois merca os meus libros eh, as, pas, nas páxinas de opinión eu se supón que teño que establecer un diálogo coa actualidade, un diálogo coa realidade e eu sempre crin eh, eso xa antes de escribir na voz eh, eu sempre crin que que a presenza pública das persoas intelectuais ou a presenza pública das persoas que escribimos literatura ou das persoas que temos a sorte de ter algún tipo de visibilidade eh, ten que implicar un certo compromiso, un compromiso político en sentido estricto. Non? Que é política? Bueno, a política é a arte de gobernar a convivencia. Eh, e por iso creo que, que non, non podemos subtraernos de como é ese mundo alrededor de nós, de como é esa convivencia e sobre todo das propostas que nos podemos facer desde a nosa capacidade para inventar mundos alternativos Eh, e cando estamos na prensa desde a nosa capacidade que quizais seja un talento quizais seja unha técnica, non o sei pero desde logo é unha capacidade para aportar puntos de vista diferentes eh, aportar alternativas a esta realidade que ás veces é unha, unha porquería Eh, eu sempre digo, eu que fui un militante de política ata que entendín que a política non, non, non era o meu lugar e porque eu teño unhas conviccións ideolóxicas moi, moi claras que todo mundo coñece ademais eh, non atopaba ese, ese lugar nos partidos, por certo, super machistas non atopei contexto seguro que aquí as, as políticas estarán de acordo comigo non atopei contextos máis machistas que os partidos políticos, porque claro, a política consiste na no, a política de partidaria máis ben, non a outra, digamos, a que a mí me gusta a política partidaria implica unha implica unha eh unha loita pola visibilidade permanente, claro, e aí é onde as mulleres o temos o temos complicado. Eh, entón eu sempre eh, a partir dun determinado momento dicen, eu creo que fago máis política escribindo, eh, camilitando. Logo, logo despois entendín que tamén fago máis política na Asociación Cultural do meu barrio camilitando e fago máis política na, na AMPA da Escola das Miñas Fillas camilitando. Non? Creo que hai moitos espazos desde os que, desde os que orientar e propor esas, esas ideas e esas ganas que en realidad de todas as artistas temos de cambiar o mundo eh, que non son eh, a militancia política. E eu entendo precisamente esa posibilidad esa, esa xanela aberta ao mundo que é a miña columna semanal na Bode Galicia pois en eh, esa liña, poño o foco sobre sobre cousas, eh, esa foi a miña voz, decidir poñer o foco sobre aqueles aspectos da actualidade que normalmente non teñen o foco posto en riba e supoño que a miña condición de muller ten moito que ver con iso, e procuro aportar sempre un punto de vista que provoque ao, ao espectador eh o lector, e o lectora, sobre todas as lectoras, creo eu. Eh esa provocación eu a, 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 entendo desde o punto de vista máis clásico, eu estou eu así un pouco, un pouco grega, eh, entendo no, no punto de vista da, da, emoción, ese, ese elemento case catártico, non que dice Aristóteles de, de, de conseguir que esa persoa que te está lendo eh, sinta algo que non sentiu antes, non? ou eh, sexa para ben ou para mal. Eh, provocar non é só amolar ou meter o dedo na ferida cousa que a, to a todas nos gusta moito nun determinado momento pero ás veces provocar é simplemente obrigar a mirar para outro lado cousa que creo que é unha obriga das escritoras eh, eh, e, e eh, eh, provocar ás veces é obrigarnos a sentir ali onde non sentimos eh, E iso é o que eu intento facer pois, nas, nas, nas miñas columnas. Eh, e, bueno, o, o, feedback non? Que, que unha ten coas persoas que a leen pues, pois, a través das redes sociais ou, ou en foros onde nos atopamos, pois me, me dá a miña sensación de que ese é o camiño, non? Eh eh moita xente di que o que apreza das miñas columnas de opinión é eh? pois eh, bueno, que que, que non calo, <laughs> que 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 intento, bueno, pues que que non me quedo, como decía Rosalía de Castro, non, non son daquelas que cantan as pombas e as flores, non. Eh, pois pues porque para cantar as pombas e as flores estaría sentada na miña casa pues escribindo literatura evasionista como Conqueiro. Eh e non, non é ese, por certo, Conqueiro que dirixía, non? Un xor Sí. Eh, luego escribió lo que escribía Eh, entón, se quisera facer iso, pois pues non escribiría na prensa. Creo que a prensa está para azuzar conciencias, non? Eu creo en ese xornalismo do século XIX, en ese xornalismo británico de, de, de modificar eh, o, que, o que se pensa. Eh, bueno, desde unha columna de opinión, ao mellor non é tan fácil de conseguir, pero en pequena escala, creo que moitas que, que entendamos así, pois pues ao mellor algo logramos. E dá má sensación de que, de que o movimento feminista, que fai moi, que, no que se fai moito desde o ámbito político, eh, pois eh, creo que o ámbito da opinión e da visibilización da opinión das mulleres e as xornalistas aí tiveron un labor fundamental, pois eh, foi importantísimo e probablemente non estaríamos organizando o que estamos organizando para o día 8 se non fose por todas esas voces que levaron a que mulleres que non lerían filosofía ou que non estarían nos mítines políticos, pois si sí, empezaron a coñecer pois esa, esa voz e esa reivindicación e creo que se me estenden moito. No, pero... estaba encantada escoitándote. E falo en galego, escribes esa columna sí. en galego nun xornal en castelán. Iso é de decisión propia, hubo que negociar como chegas a estar na voz de Galicia con taches nulo, pero como escribindo a columna en galego? Eh, eh, bueno, non foi decisión propia, que claro, eso non se cuestionou en ningún momento. Es decir, eh, eu sou unha escritora galega que en un momento dado podo ter as mellas novelas traducidas ao castelán como a outros idiomas e... Eh, e evidentemente, pois pues, no, no, no me parece me parecería moi extraño escribir un un xornal de aquí, eh fundamentalmente lido aquí nun idioma que non fose o idioma no que eu me dirixo as miñas lectoras e os meus lectores habitualmente. Eh sí que é verdade que nun momento dado, eh eh pues, eu sei que o meu espazo está limitado a lingua que lengua en na que escribo, non? E que pois pues, non sei, yo si quiero quero ter máis espazo no xornal, si sí que teria que negociar, a, a a lingua porque o xornal bueno, bueno, pues ten, ten eh, eh, esencialmente escrito en castelán eh, e tamén, bueno, cumprimos, eu cumpro varias cuotas, non? Hai unha é a cuota de ser muller columnista e outra é a cuota de escribir en, en galego. De feito, moi gracioso, porque a semana pasada houve unha confusión que lle contaba sí. a Susana onte por, por un erro informático eh, coas, eh, coas, coas atribucións da autoría das miñas columnas que lle atribuíron a María Canosa e viceversa, e ela a mí, non? E me decía Mm, por algo será que nos confunden eu pensei nos confunden porque escribimos cosas moi diferentes en estilos e entóns moi diferentes, eh, nos confunden porque somos o par da cuota, no escribimos somos mulleres, escribimos en galego. Já está. Ese é o ese punto e ademais coincide coa caixa, non, na que meten as nosas pezas, non? Na na página web, me parece moi significativo, moi significativo esa esa sí. confusión. E como se convirte un tema sobre o que ti queres poñer o foco en unha columna de opinión, como ese traballo, ten algo que ver con transformar unha idea nun argumento de novela ou é completamente diferente? É completamente diferente, polo menos para min, porque eu cando, cando escribo unha novela realmente non sei nin como vai acabar, nin basicamente teño así un pouco a historia medio, medio ideada, pero nin iso, é dicir, hai, hai autores que fan esquemas e saben perfectamente, eu non. Sen embargo, cando escribo a miña columna, eh, teño clarísimo antes de poñerme a escribir, eh, creo que, que quero contar como vai a empezar como vai a rematar. Porque, porque eu creo que, que o xénero de opinión é un xénero. Eh, é eh, un xénero no que, no que ti tes que ser capaz de dicir eh, unha mensaxe moi concreta, en moi pouco espazo, eh, e con unha capacidade de, no meu caso, polo menos no tipo de columnas que eu escribo, con unha capacidade de vocación enorme. E para iso tes que ter moi claro a palabra exacta. Eh, el, en y normalmente logo non te tempo de es decir, te escribes pues un par de horas unha mañá e mandas a columna, é decir, non, non tes esto que temos nas novelas de bueno, mándache o primeiro borrador e logo te o de torche di bueno, é casi mellor que lle quites dous capítulos. Eso claro, no columnismo vai todo en riba de ti. Si sae a columna e está mal, pois pues, este é responsable mm. Ontem unha das cousas que falábamos con Rosa Montero, que tamén é escritora ademais de ser unha xornalista e articulista de opinión, era eh, como ela evolucionou nestes tempos de nestes anos de experiencia en ambas profesións e ela di que non o conseguiu de todo pero que nota que conseguiu eh, borrar o seu eu, non? A hora de escribir deixar que as historias eh, pues, fluan en las oas e que ela non este presente, pero eso é máis difícil de facer na opinión, ela está moi presente, o seu eu está moi presente na súa opinión Non sei se a ti che pasa iso, porque hai moitas das túas columnas, das máis recentes que eu estive repasando para vir conversar contigo, e ti nos contas cousas de ti, os lectores. Non sei se é intencionado ou é sen querer, unha se ponga a reflexionar sobre a opinión e é moi difícil borrar o seu eu, non? Eu eh, son, son, son moi consciente de que o fago. Eu hai, hai veces que hai temas eh, que quero tratar desde o meu eu, Eh, con este punto exhibicionista que teño eu ás veces e que a miña familia e os meus amigos eh, reseitan bastante eh, sí. eh, porque saen mencionados moitísimo de feito, de feito o meu home sempre di, bueno, vou, te, vou, ter que chamar a voz de Galicia e pedirles eh, royalties porque vos estáis pasando tal. Eh, eh, si hai determinados temas que eu quero tratar desde o eu porque creo que, que é o eu precisamente o que pode conmover non a, a, as persoas que leen de feito, bueno, hai unha un, hai unha cousa así que, que é moi típica e se estuda moito en teoría da literatura, que como que en lé interioriza un discurso en primeira persoa, non? porque o está lendo e o está pensando e está repetindo constantemente un eu. Non? Eh, entón, hai determinadas columnas que sigue escribo desde, desde o eu. Hai outras que non, hai outras que moi conscientemente objetivizo, distancio, pois pues porque simplemente quero contar outra, outra cousa. Non? Depende, depende moito. E as consecuencias, as reaccións, as columnas, por exemplo, feiras e literatura, é unha que eu traio aquí adoitamos ver as políticas de difusión da literatura galega como un favor que a xunta nos fai. Isto escribe literalmente Inma. Non cuestionamos o modelo, segue a escribir non en público, non vai a ser. Co silencio cómplice esquecemos que a administración nos precisa para ter algo que administrar. Como tú decías, non me calo, non? Unha columna así ten consecuencias, ten reacción, chega che algo a ti despois de que se xa, xa publicada? <laughs> no, normalmente, normalmente sí me chegan moitas reaccións. Eu desa columna, eh, concretamente, feime gracia que non veis, porque esa columna me tivo moi enfadada durante sí? unhas semanas. Sí. Canaliza aquí o enfado. Desa, desa, desa columna eu esperaba un, unha morea de, de retweets, de likes, eh, de comentarios, de persoas da literatura galega. Eh... Si normalmente unha columna miña ten unha media de gustames, non bueno, sei, a mellor de 50, 60 gústames en Facebook. Non sei cantos tuís, porque o Twitter non uso moito. Eh, se unha columna miña ten esa media, está tivo 4 gústames de amigos. Eh, eu, ademais, escribo en esa columna, eh, claro, cando, cando escribes na prensa eres consciente un pouco da, tamén, eso, das, da, moitas veces das consecuencias que pode ter uh -huh. o, que, o que ti dís e, e podes pulsar moitas veces a opinión sobre algunhas cousas que logo a ti tamén te sitúan, non? Eh, hai todo unha, un, un feedback, que so, os xornalistas o tedes moi controlado, pero as escritoras non. Eh, entón, eu, eh, esa columna en realidad é escribim porque eu quería promover un manifesto de escritoras e escritores eh, bueno, que fose como, unha, como un basta xa eh, a nosa utilización eh, sen ningún tipo de, de, de volta non por parte dos poderes políticos eh, e me dei de conta de que, de que somos absolutamente cómplices, de que o que contaba unha columna pois non só non movilizaba sino que ou ben estamos atenazados polo medo ou ben estamos atenazadas pola, pola vontade de figurar a costa que sexa. Logo enxe se nos aboca acusando as políticos de clientelismo, enxe se nos aboca eh, pois, eh, queixándonos de como se inviste o dinheiro público, pero cando temos a oportunidade de, de queixarnos ou cando temos a oportunidade de dicir algo, pois eh, non somos capaces ni sequera de dar a un gústame en Facebook. E para min eso foi unha, esa columna me deu unha lección sobre o mundo literario en o que escribo eh que non tivera nos 20 anos anteriores. que esta frase é brutal. Co silencio cómplices quecemos que a administración nos precisa para ter algo que administrar. Podemos aplicar a tantos e tantos sectores, pero sigue escribindo columnas así. O enfado que non leve a que non escribas, bueno, no, por suposto, evidentemente. Vamos, eu sei que enteño agora tamén. Eh, o titular para unha columna máis ou menos complexo que o titular para unha novela. Eh, eu son moi mala, moi mala, moi mala titulando. Eh... Aqueles días en que éramos malas e boísimo. Eh, bueno, o título ese non é meu. vale. o, meu título, o meu título para esa novela é o título que, sal, que saliu finalmente na traducción ao castelán, que é Los días iguales de cuando fuimos malas, que hai xente que lle horroriza e xente que lle encanta. Eh, eh, eu son moi mala titulando, eh, costame un mundo. Normalmente o título é o último que poño eh, nas columnas e moitas veces me cambian o título. Eh, e casi sempre digo, ai, mira que ben está o título que me cambiaron, porque si levo, levo malo de titular, ou as veces me salen títulos aí como aí salen a todo o mundo que escribe unha vez a semana, claro, aí hai moito donde titular, pero ese levo mal. Non se incomoda entón que che cambien o título da columna. Bueno, home, algunhas veces sí, hai veces que, que non acabas de entender o porqué do cambio de título, pero hai motivos, eu adoito ser ben pensada, entón, ás veces hai motivos como que outro articulista mandou un título semellante antes que a ti, por exemplo, ou, motivos como que, bueno, hai polo libro de estilo do xornal hai determinadas cousas que non poden estar nun título. A ver, non, non estou aí pendente do libro de estilo do xornal. Eu confío moitísimo nos editores, sinceramente, tanto nos editores literarios como nos editores do xornal. E como con todo, ás veces estás de acordo con eles e outras veces non. Vai no soldo. Xa unha última cuestión antes de darvos a vos, a vos o turno de palabra. Aquí estamos focalizando todo na opinión, na importancia que ten a opinión, na importancia de que as mulleres opinemos. Estamos falando de como ti opinas a través da, as túas columnas en la voz de Galicia, pero desde o inicio estamos falando de que ti eres escritora. Eh, como de presente está a opinión tamén nas túas novelas? Como ti tomas esa decisión de, eu nesta novela quero eh, motivar a opinión en torno a este tema? Quero construir estas personaxes porque quero que se opine en torno a estes roles que eu vou configurar para cada unha delas. Quero que este argumento sirva para que opinemos en torno. Eso é unha decisión tamén de escritora? Eh, es, eu cando dicía antes que, que houve unha, unha influencia absoluta do feito de escribir na prensa eh, sobre, sobre a miña literatura é precisamente porque, por unha banda, porque son eh, o feito de escribir na, na prensa sempre te dá un pouco máis de visibilidade eh? entón tamén eres máis consciente da capacidade que tes non, para, para influir na opinión, na opinión pública digamos, a opinión pública é un pouco exagerado non, pero bueno, na opinión das persoas que te leen Pero sí que hai un elemento no que no, que para min é fundamental, que foi o feito de que eh esa destreza, digamos, nessa linguaxe máis xornalística que que adquirín a través da das columnas, eh se converteu na miña literatura nun nun camiño mm, literario a marxe da das novelas, que foi os libros de ensaio. Eh, cando escribo Maternosofía, escribo co formato da prensa e cando e agora en outubro sairá sairá un, un ensaio que está escrito precisamente eu creo que este ensaio non é un ensaio sobre sobre desde eu desde min, ¿non? de o feito de ser escritora eh muller, escritora na literatura galega ou na literatura en xeral, en realidade e eh, ese noto cada día cando me poño a escribir e cando me poño a reflexionar sobre certas cousas e sobre todo cando me poño a documentarme para certas cousas onde, falabase falabas, aquí de que, de que as mulleres nos documentamos como exaceradamente ¿no? bueno, pues eu eso sempre o fago para os artigos e sempre o fago para, para os libros desde que escribo na, na prensa então son moi consciente de que, de que sí que aí hai unha, hai unha influencia absoluta eso sí, nun determinado tipo de literatura moitas veces cando escribo ficción, pois me atopo a min mesma intentando distanciarme non? Da, desa de escritora un pouco máis eh, da inmediatez xornalística que unha antiña. Claro, para as persoas que estudaste xornalismo, isto é como pan noso, o, pan, o, o pan noso de cada día, pero, pero para min, que eu procedo de un ámbito totalmente diferente, pois, pois non, non é. non? E entón, me atopo pois, manexando eh, as técnicas literarias, non? que ao final é o meu oficio de escritora. Retroalimentanse, entón, sí, ambas facetas. Ademais, inda que ti non o digas, hai moita literatura nas tuas columnas, fale do que fales, tan só, non manexo da linguaxe e nas expresións que ela utiliza. Eu pediría un aplauso para Inma López Silva, que foi un luxo escoitala. Gracias, gracias. E me gustaría que vostedes tamén preguntaran, opinaran, conversaran con Inma, que xeráramos este feedback tan maravilloso que conseguimos desde onde. Quen queira preguntar algo, levanta a man e un micro a súa disposición. Temos unha pausa pro café prevista, pero ata que xa alguna pregunta non nos imos ir. Gracias. Vale, pois pues vamos a romperla entonces para... Eh, bueno, eh, moitísimas gracias, Inma. Eu eh, gustoume moito a referencia que Susana che facía ao respecto do idioma, porque se si, si a loita feminista é unha loita de poder, unha loita política, como decía Fernanda, é unha loita de poder, xa eh, mulleres opinando en, en ámbitos de idioma que tamén é unha loita de poder que tamén son son territorios eh moi difíciles a veces de de traspasar e e hai e hai moito moito traballo para poderlo visibilizar, para que o idioma tamén eh teña o seu espazo, pois é doblemente difícil, non? Entonces eu quixera saber se si ti eh no teu contexto e no ámbito que tes ao teu redor eh si que observas que o mellor se si non houbera eh tanta presión que eu presumo que hai, non o sei, eu non estou eh, na redaccións, nin nin estou nese mundo. Eh habería o mellor máis eh máis xente que se animara a a facer eh opinión en galego e bueno, pois como eh teñen máis espacio na posibilidad de facelo en español pois, pois o fan en, eh, habitualmente máis en español. Si, si tú tes eh, conocemento de si ao redor túa eh, hai algúns casos que, que poderías eh, fluir de outra maneira se si, si, ese poder eh, fora diferente, non tan, tan evidente. E que, sabes que pasa? Que eu tampouco estou na relación. Eu teño unha posición que é eh, tremendamente cómoda, digamos que que mm, eu son unha colaboradora externa a Bo de Galicia. Eh, sou vou a de Galicia para as cousas boas, boas entregas de premios, vou a comer co director do Jornal de Vecencando, pois por vernos. Eh, vou a, bueno, pois cando hai algunha cousa divertida, emando as miñas columnas semanais eh puntualmente ao xefe de opinión. E xa está. Entón, eu non estou no día a día pois, das dificultades, teño un espazo moi marcado, sei o que teño que facer, eh, como teño que facer. Eh, non tiven que loitar, isto eh, teño que dicirlo, non tiven que loitar por ter unha columna en galego, porque nunca se cuestionou que eu escribiría en galego, eh, tampouco nunca se me ofreceu escribir en castelán, eh, e ademais eh, pois, nunca, nunca fun censurada por escribir en galego eh, todos os que escribimos, onde, decía Rosa moi ben, todos sabemos que os nosos medios teñen unha línea eh, ideolóxica moitas veces, que teñen, eh, que teñen bueno, pues, unha serie de intereses, evidentemente, e, e como todos debemos ser lectores e eh, lectoras dos medios, que, que, dos medios nos que escribimos, pois eh, sabemos eh, o que, o que, como, como escribir eh, tendo todo iso en conta. E, eh, e, eh, polo tanto, eu non teño esa percepción. Claro, que é certo que eu sei que, bueno, pues que probablemente sexa difícil que haxa moita máis xente escribindo en galego na voz de Galicia. É dicir, eh, pois a Voz de Galicia non é un xornal, nin pretende ser un xornal escrito en galego. Eh, ten unhas partes en galego que, que eu entendo que ademais está moi ben que as teña, no sentido de que, de que denota que son coñecedores e coñecedoras, ou mellor dito coñecedores, as persoas que dirixen o xornal, de que, está, de que están nun contexto no que o 90% dos seus lectores son galego falantes eh, pero tamén é verdade eh que eu isto sempre o planteo desde outro punto de vista, porque adoitamos eh vincular nunhas as decisións arredor da lingua e incluso alrededor de do feito de sermos mulleres eh da loita feminista nos ámbitos de poder, pero eh pero teño que dicir que as columnas en galego son as menos lidas do xornal. Decir, eu creo que nos eh, todas temos unha responsabilidade que é unha responsabilidade de visibilización e de amosar a necesidade de visibilización pois, da nosa lingua ou das mulleres que escriben. Xa non vou decir en, en que lingua. Se si resulta que eh, o artigo de Xosé Luís Barreiro ten, pois, non sei, non sei que media de clics, pero non sei, igual se extuplica os, os meus. Eh, e a causa fundamental e elo o sabe é que escribe en castelán e non en galego pois a responsabilidade non é nin de ser Luis Barreiro, nin miña, nin do xornal é das persoas que deciden non ler en galego eh, eso é complexo porque efectivamente nos temos moitas maneiras e a administración ten moitas maneiras, ti sabe o mellor camín de animar a que a xente escriba en galego, a que a xente lea en galego pero, pero contra ese, ese outro traballo e un traballo de fondo e e, eh, e bueno, pues, eh, a situación nunha, nun país que ten dúas linguas no que unha está claramente por debaixo da outra e que na que riba non se fai gran cousa por mellorar esa situación ás veces incluso se fai bastante por empeorala eh, non é responsa... eu creo que non é responsabilidade dos medios só, so, tampouco Eh, e claro, nos ao final nos acabamos autorresponsabilizando non? Dese, dese feito de, de, de esa... é como, como se dicía onte non? eu eh quen era que decía eu, eu non sei se si represento creo que era Marta que decía eh, ao final parece que represento as mulleres que opinan non eh e, e ela se representaba a si sí mesma pois pola misma eu mm, non sei non teño tan claro que eu represente na de galicia a literatura galega eh como en cambio Carlos Casares si sí que eu tiña bastante claro non? non sei o mellor vai co perfil de de cada quen eh eu creo eu non renunciarei nunca a escribir en galego na de galicia a non ser que a voz de Galicia me obrigue a decir que xa non escriba máis. Eh, porque entendo que eso é o que debo facer. Pero de aí a decir que a voz de Galicia deba ter a máis xente escribindo en galego, a mí me encantaría, o xa, lá toda opinión fose en galego. Pero eso é o que periódico, porque o periódico coñece como a ninguén aos seus, non só aos seus lectores e lectoras, senón a quen compra os periódicos. E eu creo que eso non deberíamos esquecelo. Ola Ima. Eu voto de en falta moitísimas veces, bueno, yo escapuse esa columna, non esa crítica, pero o análisis do machismo nas pensións dos nosos maiores. Moitas veces falamos de conciliación familiar actualmente, na renuncia durante un tempo que vai repercutir nas cotizacións futuras das mulleres que quedan o cuidado aos seus fillos, pero nunca escoitei falar das mulleres que son as nosas nais que traballaban e simultaneaban ese traballo en pequenos negocios de tipo familiar xunto co seus homes a propiedade era dos dous nunha época, ano 70 onde se lles daba a posibilidade de que cotizase a seguridade social son dos membros obviamente o facían os pais, os homes hoxendía esas mulleres que traballaron e que foron as que nos abriron as portas teñen como unha media de 500 euros menos que de salario de pensionistas que as mulleres viudas. Nada máis, gracias. Pois pues gracias pola idea. <laughs> sí, hai hai muitísimos temas, eh ao final unha de ten o espazo limitado e y... E, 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 o intento do diálogo isto pasa en todo o xornalismo o intento de diálogo coa actualidade ás veces te leva pois, a, a, a tomar decisión sobre o tema co que escribes o que te apetece escribir ou incluso a capacidade que sentes non? para escribir determinados temas que pode estar limitada e, e por suposto ese tema é eh, tes toda a razón, unha realidade así e, e, e igual se tomo a palabra e o escribo en algún momento <laughs> Grazas pola idea Hola, buen día. Yo quería referirme a algo que antes. Eh, ¿Me escuchas? Es que no sé dónde estás. Ah, vale. Quería referirme a, a algo que, que en tu intervención eh, comentaste eh, en la situación en la que te pones a escribir y que necesitas un poco trasladar emocionalmente. ¿no? Y a, a las emociones quería yo referirme. Eh, y hago una reflexión en voz alta dirigida a todas las mujeres, no solo a ti. Si nos está ayudando eh, en las cuestiones de género, permitir de una manera estructural que se nos atribuya la sensibilidad y la capacidad de comprensión como un valor femenino. Porque no le decimos al otro cuando nos lo, nos lo da, porque no se lo devolvemos en términos de, ¿por qué tú no? Eh, creo que no es, o me parece a mí, vamos, que es un tema que, que, que está en, en relación directa con la identidad. Y en todo caso, la sensibilidad y la capacidad para ponerse en el lugar del otro y comprender, digo yo que es humana, ¿no? Las limitaciones son otras. Esto me recuerda que no hace mucho, en la radio, eh, escuché cómo se expresaba un político, era... Eh, noticiable a nivel local. ¿no? Un político varón, frente a opinar sobre la elección de una mujer para un cargo político, en absoluto, en su construcción de opinión radiada, se refirió ni a capacidad, ni a potencialidades, ni a características de gestión, etcétera, etcétera. Solo se refirió a su sensibilidad, por ejemplo. Y yo creo que, que, no sé, que nos está generando un, un techo, ¿no? Es decir, porque tenemos que ser capaces de sentir las mujeres. Y si se cuenta con ello, pues muchas veces se utiliza como chantaje. Bueno, tú que comprendes, tú, tú, tú que tienes esa capacidad para comprender, pues podrás perdonar, podrás... minimizar cualquier cosa ¿no? en las relaciones y en los trabajos, nada más quería hablar. Bueno, eu cando falaba de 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 emocións falaba noutro sentido. De feito todo el mundo sabe que teño un punto bastante borde. Eh si, sí, que me coñeceste como Toxo. Sí, reconóceme como Toxo, efectivamente, eh eh e ademais como como son así de revirada e nunca calo eh e teño moi mal senio, teño todas estas cousas que que non se admiten nas mulleres non que bueno, que me llaman un pouco particular e non me educou para non ser así, pero pero normalmente nos educan para non ter senio, para non parecer histéricas, para todas estas cousas, non das que sempre nos nos acusaron. Cando falo de emocións, falo de da capacidade que ten a escritura para mov, para mover, para conmover ao a outro e conmover pode ser desde se pode facer desde falar do amor ata, ata dando os datos do paro e iso, iso é o que eu intento facer non, de feito eu, a xente calquera que me lea pode ver que en min hai unha fuxida considerable sempre en todos os momentos tanto nas columnas de opinión como nas novelas da, da, de todo o que se considera eh, sensible ou, eh, de feito, eu adxectivo pouco e, e, e de forma un pouco así sempre un pouco amachado porque, por, precisamente por iso porque como se nos atribúe as mulleres non? Esta, esta cousa sensibleira non? pois eu, como Rosalía de Castro fuxo disso non? Eh, e entón estou totalmente de acordo contigo creo que sentir sentimos todos eh, tanto os homens como as mulleres eh, pero conmover, a capacidade de conmover, é dicir mover paixóns e mover sentimentos no outro e mover a súa cabeza a que pense algo que non estaba pensando, eh, pois pues esa capacidade ese sí que non aten todo o mundo. Eh, e creo que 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 o feito de que che dean un espazo, non, na na prensa, pois pues, mellor significa precisamente que alguén viu en ti esa capacidade e iso é o que eu intento facer. Non sempre o logro, pero ás veces si. Sí. Temos tempo para unha máis porque tiña levantada por aquí a Man María, non? Hola, de novo. Eh, volvendo ao tema do idioma que antes mmm, salía a relucir. Eh, eu si traballo nun xornal e, e si levo moitos anos traballando nun xornal e eu son galego falante, e a veces eh, xa culpa aos xornais e falamos de que hai presión para non escribir en galego de tal. Eh, evidentemente evidentemente non traballo nun xornal que, que, que se xa en galego pero podría escribir moitas máis veces en galego dos que o fago e non lle podo botar a culpa ao xornal teño que botar a min mesma eu son galego falante, educo as miñas fillas en galego para que logo non fale ninguna palabra de galego por certo, pero educo as en galego E, e, e non son capaz de escribir en galego O sea, se podo, non escribo en galego E, e antes reivindicábamos o dereito a ser tontas e eu reivindico o dereito a non ser infalible el todo o sea, non escribo un galego a maioría das veces porque non me sinto cómoda e, e non sei exactamente porque non me sinto cómoda seguramente se xa unha cuestión de pouca práctica. Eh, pero mm, tampouco me sinto cómoda porque as veces que falo de que escribo en galego, perdón eh, si xa habitualmente os textos eh, pues, aparte dos me gustas teñen moitos haters ou como se diga e moitas opinións en contra eh, cando escribes en galego e metes a pata en calquera cuestión, as críticas son moitísimo máis implacables son unha cousa fora de serie eh, entón, eh, a min eso xenera me medo como a todo o mundo eh, recoñezo e a min costa me, moitísimo escribir en galego, xa o digo así hoxe mismamente falei en público e tampouco me atrevín a facelo e son galego falante eh, a miña lingua materna é o galego sempre falo galego, creo que en todos os ámbitos educo as miñas fillas en galego, insisto niso e xa vedes, non lle podo votar a culpa nin o meu medio, nin a outra cousa teño a que votar simplemente a min mesma Bueno, tienes un claro exemplo da la brecha diglósica, ¿no? bueno, que que son cuestións de carácter social, perfectamente estudiadas, eh, pero que teñen unha repercusión, digamos, nas nosas prácticas individuais, incluso emocionais, que bueno, que normalmente non atopamos ben a explicación no nivel individual, pero teñen evidentemente unha explicación no nivel no nivel social, claramente, incluso económico. Eh, eu animaría que escribises máis en galego. Eso va a empezar. Eh, eh e ademais terás máis haters pero tes unha parroquia de admiradores cando escribes en galego que anima tanto de verdade porque escribir nunha lingua menor e falar habitualmente nunha lingua menor eh pois te condena a moita soidade e te condena ademais a confrontarte co concepto de éxito e de prestixio que ten a gran maioría a pregunta de, ay, mujer, ¿y por qué no escribes las novelas en castellano? Y bueno, mira, que se escribe en galego, pues me salen así. Eh, eh, si me salieran en castelán, no sé, eu mellor non escribía, en, no escribía, ou as escribía directamente en castelán, pero me salen como me salen. Eh, ¿Que estou contentísima de que me traduzan? Bueno, hombre, evidentemente, hasta me traduzo eu, eh, si fai falla, claro, a ninguén amarga un doce. Eh, pero, pero claro, o feito de escribir todos os días na prensa en galego tamén che dá un contacto coa xente que te agradece que visibilices a lingua e que te agradece, eh, ademais, creo que quen diga o contrario minte, todas as que escribimos en galego, sabemos que estamos tamén exercendo a responsabilidade de visibilizar a lingua en galego. Eu, cando digo que escribo en galego porque quero escribir en galego e que non me plantexo ningunha outra opción aquí, eh, pois evidentemente eh, sei que estou tomando unha posición de carácter político, evidentemente como igual que o fito de ser muller ollo, eh, cando, cando escribo desde o feminismo e non o nego e me reivindico como feminista por suposto que estou tomando unha, unha posición de carácter político e quero que así sexa non? Eh, claro eh, outra cousa é eh, se si mañan me chama o bogue para escribir en castelán eh, o bogue eh, me dá a opción de escribir no meu ton feminista no vogue vou no facer en castelán, evidentemente. Porque aí non, estou, non estarei eh, metendo a pica en Flandes, non, non ten sentido meter a pica en Flandes aí de escribir en galego. Aí o que ten sentido é meter a pica en Flandes do meu feminismo. E eu creo que eh, todas as escritoras, todas as intelectuais, se me, se me apuras, por iso falo, falo sempre do compromiso da persoa intelectual con capacidade de, de ter voz pública e de actuar na esfera pública, eh, pois ten, creo que é unha responsabilidade a que eu personalmente non quero renunciar, e sei que hai moitas compañeras miñas que si renuncian a ela, eh, que é saber a capacidade que temos e empregar eso para os nosos compromisos ideolóxicos ou para a nosa capacidade de actuar. Porque eu non me perdonaría pasar por esta vida sen intentar cambiar o que considero que estea mal. Así de claro. Agora seguimos facer esa pausa para o café. Retomamos a partir da unha. Estará con nos Lucía Taboada. Moitas gracias a todos.